Gracias por la respuesta, señor Durán. Réplica para el autor, señor Fajardo. Estoy realmente abrumado, casi mareado, con ese ejercicio de transparencia, de información, de datos del señor Durán, o sea, aquí sobre este tema. Es un ejercicio espectacular. Nunca vi una cosa semejante en aras de la transparencia y de la información. Liquidar esto así, con una contestación como si no pasara nada, y encima tomándonos o pelo. Voy a dar una explicación. Primero, eu sabía que vostede non iba a contestar sobre o tema da diputación, pero podría facelo. De feito, vostede foi responsable máximo ou dos máximos desa diputación, non fai tanto. Pero podría vostede falar de como é posible que non teña coste algún para o ente público cando traballadores aportaron traballo dos seus días para eso? Ou é que o traballo non ten custe? O traballo que exercen traballadores dun ente público non se cuantifica. Non é cuantificable. Pero como poden decir estas cuestións? Claro, cando falamos de como utilizan os traballadores os entes públicos como portos ou a outra administración implicada neste tema como a Diputación, que, por exemplo, a día de hoxe está executando sin obra, sin proxecto, de forma gratuita, unha obra de asfaltado dun aeródromo en Caldas dunha empresa privada, bueno, claro, cada un sabe como utiliza os traballadores dun ente pública, pero, por exemplo, deberían de explicar como é posible que vostedes engastasen 26.000 euros en tres comidas, como é posible que a publicidade e ao protocolo se levase 300.000 euros, como para acceder ao Monte de Lobera se gastaron 304.000 euros para unha etapa cando non se gastan na situación das estradas da contorna durante ese tempo, como se gastan 120.000 euros na execución dunha mascota para a Volta, ese mascota do Mexillón, que, por certo, non apareceu nunca nas imaxenes televisivas da Volta. Nos podrían explicar como é posible que se fale de un coste sobre os 4 millóns para un retorno de 1,4, non era mellor que os 4 millóns os investísimos en plan de emprego, non era mellor que os 4 millóns os investísimos en situacións reais que sacaran a xente de Vila García, que tenga a tasa relativa máis importante de paro de Galicia, desta situación? Bueno, pois se vostedes o liquida con dúas frases, sinceramente eu estou moi decepcionado de como actúa esta administración e da falla de transparencia. Se non contesta vostede, nos aproveitaremos a comparecencia da próxima semana do presidente da Diputación para que se nos dé un pouco de luz sobre este tema, porque nos creemos que o carto público deben de coñecer os cidadáns onde se gasta. E se os cidadáns non coñecen onde se gasta porque a administración se nega a dicilo, é que hai algo que ocultar. E, dende logo, se hai 26.000 euros en tres comidas, dende logo temos un problema. Ou comen demasiado ou malgastan demasiado. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Réplica.